Noia afronta o último día das festas de San Bartolomeu, coa resaca dunha fin de semana cargada de actividades, deporte e música e moitos quilos de empanada protagonizaron a festividade de Noiesa. Milleiros de persoas ateigaron esta fin de semana a vila de Noia con motivo das festas de San Bartolomeu. Un cartel cheo de actividades para todos os públicos e gustos fai destas celebracións todo un reclamo para visitantes e locais de achegarse a desfrutar delas o deporte ou a música foron e serán protagonistas aínda hoxe. Onte foi o turno da comida. Un ano máis a empanada tomou as rúas de Noia, neste caso a Praza da Constitución, onde se sumaron 20 exemplares máis das que había o ano pasado. Non pareceu ser suficiente, xa que logo remataron as existencias das 142 elaboracións que se prepararon. Zamburiñas, pulpo e berberechos foron as máis exitosas do día. Hoxe, xa estómago amagocheo, Os asistentes poderán desfrutar dun dos pratos fortes do San Bartolomeu, a Orquestra París de Noia. O grupo local pechará as festas da súa vila natal por todo o alto. Eh, hai cousas que bueno, pues, gustan máis, outras que gustan menos. O xa nos gustos da xente pues, non se pode entrar porque cada un teria a súa opinión e habría 16.000 opinións distintas. É no? o que intentamos sempre facer algo que poides nun programa de 4 ou 5 días, que algo haxa dentro do programa que sea o que che valga para ti, non? para os máis pequenos, para os máis maiores, para a xente xoven un pouco. Bueno, pues estaba balameda, Alameda esta, eu penso que se batiron récords de afluencia de xente tanto o venres como o sábado, onde co Olympus ás dúas e pico da mañán estaba absolutamente cheo, cos fagos artificiales, con luar na lubre, e hoxe pois, pues, acabamos cos da casa, non? que eso xa é garantía de éxito, sempre, sempre poñemos nos días floxos, eh, para que se faga salir, e así nos pasou antes tamén, que era xa un día de casi de descanso, e obligamos un pouco a salir a xente, e ao final a xente gusta o que ve, e quédase. Dendo o Concello aseguran estar tendo moi bo recebemento en canto ao seguimento das festas, con eventos para todos os públicos. O programa que foi para todos os públicos, a xente está participando moito, eh, están enchendo todas as actividades, eh, penso que o tempo eh, acompanha, iso tamén é favorable para que as últimas festas, casi do verán, eh, todo o mundo se despida, non do verán, pois fai que hai moita máis xente, e, en general, pois estamos desbordados, iso é boa señal. Os hosteleros tamén me transmiten que están facendo máis do que les contaban, co cual tampouco se pode pedir moito máis.